El próximo domingo se celebra el Día Mundial del Consumidor y hoy se presentaban en el Concello los actos incluidos en el programa. Los técnicos de la OMIC además hacían balance de lo ocurrido en 2008, un año en el que la telefonía se llevó la palma en cuanto a reclamaciones interpuestas por los consumidores. Algunos casos fueron especialmente sangrantes. Pais que teñen fillos menores, para asegurar de algunha maneira que ese consumo no uso do móvil non se disparase, asinaron un contrato con un tope máximo de 20 euros, por exemplo. Pero bueno, que ocurre? Que desconocemos moitas veces que é o que levamos nas mans. Entón, pois, os menores teñen a tendencia a descargar música de internet. Que ocurriu? Bueno, pois ocurriu como en moitos casos pasa: o móvil queda encendido días e días baixando música e a factura ascendeu neste caso a 12.000 euros. Si en un principio la vivienda acaparaba el mayor número de consultas y denuncias, hoy las comunicaciones electrónicas centran la mayoría. O papel da oficina, máis que defender o consumidor, porque hai casos en que non se pode defender o consumidor, porque os consumos están aí, e non falamos só do tema da telefonía, é realizar como unha mediación, unha conciliación, conseguir que de algunha maneira pois esa facturación se reduza, pero non sempre é posible. Pero es necesario avanzar en materia de legislación porque todavía hay muchas limitaciones, queda alguna asignatura pendiente. Cando en consumo se produce unha infracción ou o consumidor ve lesionados os seus dereitos, a única vía que ten para que lles resarzan económicamente é a través da vía arbitral de consumo. Y un mensaje que hay que transmitir al consumidor y que éste debe memorizar. Os consumidores só teñen dereito a que lles devolvan o diñeiro ou lles reparen se o produto está defectuoso, non si cambia de opinión, a menos que o anuncie o establecemento.